Pero aquí en Galicia, quinielas con premios importantes, Lotería Nacional, Bonoloto, Primitivas, que acabaron malamente, perdendo os cartos, os amigos, a familia, en algúns casos incluso a vida. O primeiro que conocín foi un cercano, 33 millóns, e que no que consumeu todo, e non sei se consumeu os pantalós incluso. Carai, ollo con iso. Xusto, Nos acertáramos na radio unha peña, Non mo recordes. unha quiniela no 97, un pleno 15, Carai. 203 millóns de pesetas. Ben mal. Evidentemente, había que repartir, éramos un grupo bastante numeroso, con 4 partes, 2 partes, eran socios. Foi a noite de San Xoán. Que alegría. O Atlético de Madrid xogaba na casa contra o Calderón. Non se xogaba nada. O Tenerife Contra o Calderón. contra o Tenerife no Calderón, no vello estadio. O Tenerife non se xogaba nada. Nós tiñamos un 2 ao pleno 15. Só gañábamos o pleno 15 coa vitoria do Tenerife. No minuto 30 da primeira parte, Atlético de Madrid 0, Tenerife 2. O partido acabou 0-3. Imagínate. Quen deu a noticia en primicia? Un tal Marcial Mouzo, que formaba parte desa peña ata que non sei en que momento da temporada se lle deu por darse de baixa. Que me estás contando? Non coñecíades esta anécdota, que é asombrosa. Todos os teus compañeros levaron millóns e ti non. Non, e ademais ti, imagina, o programa empezaba a 1 da madrugada, xa daquela, Pero eran moitos cartos, 203 millóns de pesetas. Eu estaba 203. dormindo, preparándome para a noite. Chámame Isabel Freire, xefa de programas, para decirme atento aos teletipos, que daquela as noticias chegaban por teletipo, porque hai na radio unha quiniela con 13 acertos e o pleno 15. Falta o 14. Se hai tamén o acerto no de 14, comproba o escrutinio, porque se é único, cuidado. O primeiro que fago non máis chegar a radio. José María García abriu o programa Super García falando con xente da radio. Foi a primeira noticia. Pero non fixestes Non, a primeira noticia dina eu. No, digo a primeira noticia do programa de Super García. Claro, que arrancou con esa noticia, pero Arrancou digo, con esa non noticia. fixestes con Marcial como un anuncio este que vemos polo Nadal, a lotaría, que... Non foi o único caso, teño que lembrar que... A ver, era moito carto. Era moito carto e había presións familiares. Pero ti como estás gastando tantos cartos... E ademais a quiniela, hai que dicilo, non ia nada ben. Era un desastre por todas partes. Como acaba o conto? Mandamos unha carta ao presidente do Tenerife. Muchas gracias por la victoria de su equipo. E el contestounos. Un día en Barcelona, nas Ramblas, entro nun despacho de Primitiva de quinielas e aparece a nosa quiniela como a cuarta máis importante, entre as 10 primeiras máis importantes da historia de España. Pois parabéns, xusto. En que ano foi iso? 1997. Si chega a ser ahora, a mellor esa carta, se enviadas por medios, a mellor sería un chanchullo do presidente de Tenerife con vos. Agora ben, o compañeiro que deu a noticia, o primeiro en entrevistalos e felicitalos, ningún detalle tiveron. Aí queda o recado de Marcial E Mouzo. os 5 minutos de dar a noticia, aparecen compañeiros ali con champán por todos os lados. Tiñan que estar na porta esperando a que eu dixera. Al que está a contar unha historia dura para No, é unha historia feliz. É unha historia feliz pro resto. Teño que decir que non foi o único que se quitou e eu sería partidario de si estiveras durante toda a temporada, agás 3 semanas, de que compartiras tamén o premio. Está remexendo na ferida, Está remexendo. Anda, cambiado de tema, que me foi mal, me foi enfermo. Marcial, como creo que foi unha bendición de Deus para que non cambiaras, así... Sí. Non hai mal que por ben non veña, ou como é, non se consola que non quere. Tamén de razón. Veña, vouche cambiar de tema, Marcial, imos falar agora dese